9 postos e un bar do gastroespazo do Mercado de Abastos de Pontevedra buscan novos inquilinos. O Concello puxo en marcha a maquinaria para iniciar o proceso para a adxudicación das autorizacións para a xestión destes espazos. Teñen que presentar a súa solvencia económica e técnica a través dunha memoria comercial. Con ter amosado nos últimos 3 anos relación co sector, pois estaría demostrada. Poden explorar diferentes postos ou tipos de posto, ben comidas do mundo, ben venda de sementes ou produto ou por menor, é dicir, cuestións que teñan que ver coa gastronomía ou co sector primario. Deste xeito, o Goberno local busca a reactivación inmediata deste equipamento. Este proceso público permitirá a ocupación de 12 casetas. O único do que estamos pendientes é da publicación no Boletín Oficial da provincia. A partir de aí, o que faremos é dar un prazo de 30 días hábiles para que a xente poida presentar os seus proxectos que despois auditaremos, comprobaremos e faremos pois esa selección en base aos criterios que figuran no prego. Telos listos en verán. Estas autorizacións son inicialmente por un prazo dun ano, prorrogables por 2 máis. O canon anual máximo é de 357 euros. Pola súa banda, as taxas mensuais oscilarán entre os 30 e os 60 euros ao mes, dependendo do posto. As persoas que estén interesadas, lle pedimos que se poñan en contacto no teléfono do Concello 986 80 43 00 nas extensións 7432, 7433, 7434 ou ben no email mercadoabastos@pontevedra.eu. Nesta nova etapa, o Concello inclúe unha novidade. Reservaránse 2 casetas fora de licitación para poñelas a disposición exclusiva da hostalería local. Unha idea que nace do grande éxito de propostas como a experiencia gastronómica impulsada polo Ice Wolf. Poidan utilizar o mercado para diversificar a súa liña de negocio ou simplemente promocionarse. Desta forma, creemos que é un híbrido perfecto entre os novos emprendedores e emprendedoras, a hostelaría xa consagrada ou xa que traballa no Concello e poder poñer a andar de novo o mercado de abastos. A concelleira indicou que, aínda que a longo prazo o obxectivo é acadar unha estabilidade no equipamento e licitar unha xerencia externa para todo o gastroespazo, decidiuse priorizar a saída destas autorizacións directas para non atrasar a posta en marcha do gastroespazo con novas obras estruturais.